Uxía, está todo perfecto, O seu fígado foi extraído sen problema. Agarda. Pero isto ten que ser un erro, non? Eu viña aquí a quitarme as amígdalas. É que non cho contaron. A ver, hai unha nova política sanitaria. E o seu fígado foi requisado para uso turístico. Despois do éxito que tiveron en Galicia as vivendas de uso turístico, lles presentamos unha nova iniciativa, os órganos de uso turístico. Desde hoxe, cada galego ou galega será adxudicado como banco de órganos para un turista ou pelegrín. Pero que hostia! Pensen que o fígado dun galego pode facer un gasto diario en alcohol de apenas 3 cañas ou 2 viños. Pero ese mesmo fígado, trasplantado nun británico, nun alemán, pode consumir diariamente ata 20 xarras de cerveza. O retorno para a hostalería moito maior. Sabemos que esta medida sería imposible noutros territorios con maior autogoberno, pero Galicia é especial. Como dicía o noso presidente... A gente cuando ve territorios amables, territorios riquiños, como decimos en Galicia, frente a territorios que siguen pensando que está muy bien lo de los demás, pero lo tuyo primero y todo lo demás queda en segundo plano, eso suele funcionar peor. A mí cuando me preguntan ahora, oye, el secreto del éxito de Galicia, a ver, bueno, simplemente intentar interpretar a la gente y ser un territorio abierto, y estar orgullosos de nuestra identidad, pero pensar que formamos parte de un país que se llama España y a mucha honra. A ver, Uxía, non quero ser riquiña. Fuck yeah!